Bueno, Óscar, alumno deste obradoiro escola maravilloso de linguaxe de signos. Canto tempo levades? Pois levamos casi un mes. Sabe a pouco, necesitamos máis. Moi contento. Personalmente moi contento, moi gratificante. Aparte hoxe temos persoas sordas na clase para practicar con eles, é fantástico. Contame así por riba. Viña sin idea absolutamente ninguna sobre isto. Eu fai tempo que quería facer o curso, moitísimo tempo. Entonces estivemos preguntando no Concello a ver se organizaban algún curso e ao final conseguimos que organizaran un e estamos aquí os que máis nos gusta. É moi importante porque é unha maneira de romper barreiras con persoas que necesitan comunicación e a administración debe dar exemplo nese sentido. Debe ter persoas que se poden comunicar con todo o mundo, é moi importante. E que tal a experiencia isto de... Boísima, fantástica. Yo recomendo a todo o mundo. Que nos sabrías decir en linguaxe de signos? Vou decir o teu nome, vouche preguntar a ti como te chamas e ti me tes que contestar. Vouche aprender a decir o teu nome, pareceche ben? Vai. Fernando, eu diríache Fernando, non? Fernando. Tienes que decirlo tú también conmigo. Ah, vale, dime, ¿cómo sería? La F. F, ¿cómo es? F. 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 E. R. N. N. A. N. O. Esa é máis... T. O. Que tal, que é o máis difícil? O máis difícil é o vocabulario. Necesitamos saber moito vocabulario para poder comunicarnos cas persoas. Claro, porque me imagino que unha cousa sería deletrear, como ben estabas facendo. É como calquer idioma, se ti nunca estudiaches inglés ou nunca estudiaches francés, tes que aprender unha serie de verbos, unha serie de palabras cotidianas para poder comunicarte cas persoas. Bueno, Raquel, a mestra, digamos, non sei se a mestra en sí, pero digamos a que lle está a ensinar a esta xente ese tan coñecido linguaxe de signos. Lingua de signos, é lingua. Linguaxe é a capacidade que ten o ser humano para comunicarse e a través da lingua. Entón é unha lingua. E contame, que tal? Como está a responder? Bueno, tocoume un grupo moi ben, moi majo. A verdade, estou super contenta porque veñen e teñen fame de aprender, non? Iso é importantísimo cando alguén ven de forma voluntaria. Home, claro. E ten fame e sempre están... A veces piden tanto que é como... saturan, pero están moi contentos eu. Bueno, iniciativa do Concello de Redondela, non? Iniciativa do Concello de Redondela. Xurde do Concello de Redondela. Digamos, os supostos alumnos aquí tes veñen voluntad propia, son escollidos? Eles din que sí. Eu pregunteilles porque me parecía curioso, digo, é por cada sección que vos mandan a vir a un ou... Non, vimos de forma voluntaria, entón xa aí xa sabes que tes a mitad gañada, porque non tes... Hombre, claro, sabes que veñen porque queren, sí. Que é o máis difícil? Digamos, de principio, ensinarlle a alguén que non sabe. O máis difícil é perder a vergonza. É o medo ao ridículo, claro, é o medo idioma. Como calquer idioma, pero aparte tes que ensinar o teu corpo, non quedas sentado. Claro. Entón tes que porte de pé diante os demais. E nós estamos como nun estatus, non? Estamos acostumbrados a nun estatus. Entón aquí hai sectores diferentes. Efectivamente. E aquí todos somos iguais. Aquí todos somos iguais e todos estamos ao mesmo nivel. Un non sabe máis que o outro, ni un é máis que o outro. Aquí todos somos iguais. E iso é perder un presuicio. Que é o que máis demandan eles? É dicir, imagino que queren chegar e xa queren, polo menos, ter unhas nocións mínimas, non? Sí, eles queren, pero todo o que lles vas dando, eles, bueno, a verdade é que son xenerosos e a todo din que sí, pero eles van demandando cousas da vida diaria e cousas que lle fagan falta para o traballo, iso é moi importante, non? Por se chega unha persona xorda ao traballo, pois poder defenderse con eles. E para poder defenderse unha persona sorda, o que hai que ter é non ter medo a comunicarte e buscar os recursos que fagan falta. Porque a veces chega unha persona e dices, ai, non, que non viñan a min, que vean do outro compañeiro. Entón, ese medo é o que te bloquea. Xa, diga o que che diga, aínda que tiña algo de voz e che fale, ti xa non entendes, porque xa tes aí esa barreira. Entón, hai que perder esa barreira, hai que perder ese medo. María Jesús, a presidenta da Asociación Xoga, estamos aquí no Multiusos, onde está a celebrar o
curso de lingua de signos. Que tal? Contanos. Pois nada, o funcionario está moi contento, a profesora está moi contenta, o funcionario está contento co curso, coa profesora, a profesora contenta cos alumnos. Entón dá gusto, non? Sí, así sí. Dá gusto vir aquí Sí, cando a xente está motivada e cree que hai unha necesidade que ata agora non se abarcou, pois a implicación todavía é maior. Creo que aquí houve implicación por todas as partes, tanto por parte do Concello, por parte do profesorado, da nosa organización, como parte do funcionariado, porque tamén o funcionariado demandaba. Comentábanos Raquel que encantada porque a xente que ven porque quere saber, quere aprender. Imaginome que así dá gusto. Sí, claro que sí, pero por norma general dase en todos os lugares. O que necesitamos é que as administracións públicas fagan ese esforzo de realizar este tipo de cursos, de forma interna ou de forma externa. Son cursos que, por norma general, é necesario en calquer ámbito da nosa vida. Fai moita falta nas administracións públicas, porque evidentemente a atención ao público é diversa, e tamén porque noutros ámbitos o contacto tamén vailo a ver, entonces o ideal tamén era crear pois outros cursos aparte dos do funcionario para a poboación que se cubriran ou que hubieran co pago ou que hubieran unha fórmula máis fácil, porque a partir da crise todo complicouse, non? E como están a responder os traballadores do Concello? Pois moi ben, están moi contentos. Hoxe viñeron persoas sordas. Ao principio é normal esa pequeña, pois non podo, tal vez, non sei que, pero algún despois de 5 minutos, nada. Despois de cortar esa vergonza, pero como calquer taller, o sea, tampouco é. Hai que pensar que é un idioma a partir da lei de 2017. Entón, ayer aprobouse na ONU que o 23 de setembro, por exemplo, a lingua de signos a nivel internacional é a lingua das persoas con perda auditiva. Entón, aquí celebramos o 14 de xunio, co cal, se tes que pensar que é un idioma, é normal.